Que tal, saudos? Moi boas tardes dende a enseada do Orzán na Coruña, onde estamos agardando que dea comezo ese trofeo Teresa Herrera de Traiñeiras 2026. Estamos nas quendas finais, logo das quendas clasificatorias que se disputaron onte nestas augas coruñesas, hoxe agardando que dea comezo. En primeiro lugar, a bandeira feminina e a continuación sería o turno da bandeira masculina. Este é o 24º trofeo da bandeira do trofeo, será a 17ª bandeira masculina, a 6ª feminina, e estamos agardando aquí canda o noso comentarista Felipe Silva. Que tal, Felipe? Moi boas tardes. Moi bons días. Boas tardes. Agardando que dea comezo e agardando aínda a que se aliñen, non, esas boias. Temos algúns problemas, non se realizou aínda ese sorteo de carreiros por mor desa complicación coas boias, non? Sí, parece que hai un pequeno problema coas boias que non están aliñadas, están intentando corrixilo. Esperemos que en breve se poida dar a salida. Estamos nunha xornada na que a baixa mar foi ás 9 da mañá, preamar será ás 3 da tarde, está subindo a mar, as correntes. Aquí vemos nesa imaxe que estamos a ver agora, esas son as boias de saída. Aí vemos o fondo da cidade da Coruña, a praia de Riazor, e dende a praia do Orzán, dende aí sairán esas embarcacións que están xa ultimando eses detalles preparatorios, realizaron esas sesións de quecemento e a ver se comeza a regata na hora indicada, xa que se tivo que pospoñer durante 15 minutos agardando que se realizara esa medición correcta das boias, xa que había inicialmente ata 12 metros de distancia de diferencia entre unha canle e outra. Esos son moitos metros, Felipe. Sí, moita diferencia entre a boia 1 e a boia 5, se hai 12 metros, iso é moitos metros que teñen que recorrer demais. Por iso están intentando correxilo para intentar, como creo que a normativa chega a 3 metros como máximo pode haber de diferencia. Pois a ver se consiguen clasificarse. Antes podemos repasar o que foron os resultados da clasificatoria disputada onte. Lembremos que se realizou a contrarreloxo en quendas de 2, saindo de dúas en dúas as embarcacións a un minuto entre sí. Clasificáronse as 5 mellores nesta competición feminina. A distancia a cubrir foron de 1,5 millas, son 2.778 metros con 2 longos e unha ceaboga. Esa clasificación que remataba con primeiro posto para a traiñeira de Salgado Perillo, que tamén foi a campio, a da Liga, e polo tanto a principal favorita para facerse hoxe con este trofeo Teresa Herrera, logo dun dominio espectacular nas últimas temporadas por parte de Chapela. Esta temporada é Salgado Perillo que manda na Liga, e que polo de agora manda aquí no Teresa Herrera foi o mellor tempo. Iso sí, a tan só un segundo de diferencia entrou Tirán Pereira, terceira clasificada na Liga. Semella que entre ambas as dous pode estar o título, pero agardemos o que fagan tamén a Megrove. Entrou a 10 segundos, sacou 10 segundos máis que Salgado Perillo, Chapela e Cabo da Cruz. Esas son as 5 embarcacións que conseguiron clasificarse para esta quenda final. Salgado Perillo, Felipe, esta temporada espectacular, non? Mandando. Sí, tuvo unha temporada brillante, é dicir, que creo que só perdeu a última regata, é dicir, que fixo casi pleno da temporada. E ademais hoxe é a favorita. Salgado Perillo, efectivamente campeóns de Liga, ademais por primeira vez na súa historia. Galearon todas as bandeiras da competición na Liga Galega, agás a última na que venceu Tirán. Venceu Tirán, sí, ganoulle na última regata ali en Cabo de Cruz, ganoulle ben, e foi a única regata que perdeu o Perillo. Vemos nesa imaxe, xente con paraguas aberto, persoas pechando paraguas, e que así estamos. Ao longo desta mañá chove, deixa de chover, unha xornada bastante máis fresca das anteriores neste verán galego, pero con pouco vento. Iso non vai influir en ningún caso na regata. Sí que víamos nas imaxes das boias de fora algo máis de mar, non? Sí, en principio aquí en terra está bastante calmo, o único que creo que hai un poquinho de vento, un poquinho de ola nas olas de fora, nas boias de fora, pero bueno, iso non influye na hora de mar. E había previsión de que iba a haber máis mar do que hai. Ao final queda un día perfecto para poder remar. Pois aí se están preparando algunhas das embarcacións
volve a haber retraso, non sabemos cando será esa hora de inicio, porque neste momento xa tería que ter comezado esta regata. En competición femenina vemos como se sitúa ahora Cabo. Tirán retírase agora mesmo desas boias de inicio e están agardando as instruccións para comezar este trofeo Teresa Herrera, esta competición organizada pola Federación Galega de Remo e o Concello da Coruña. Lembre que xa rematou a Liga Galega de Traiñeiras con eses títulos na categoría masculina para Cabo da Cruz e para Salgado Perillo na feminina. Estamos agora na disputa do trofeo e tamén pois pendente dese playoff pola permanencia que se vai disputar en categoría masculina a vindeira fin de semana. E pendentes tamén, como non, da Liga ACT, na que os nosos dous representantes están intentando manterse na máxima categoría pendentes de Ares e de Chapela. Sí, a ver, o playoff da ACT dentro de 20 días ou 30 días, creo que é cando é o... Sí, bueno, eles ainda están pendentes das últimas regatas. Sí, playoff sí. dicía para permanencia na Liga Galega. Na verdade, o fin de semana que ven en Rianxo e vai o... Cabana, Narón, Rianxo e Perillo. Eses 4 xoganse aí as dúas plazas para estar na Liga A do ano que ven. Os digo que aquí en Galicia ainda hai moita competición por disputar. Sí, ainda queda o fin de semana que ven, que é o playoff, depois moitos algúns irán a clasificatoria da Concha e depois os que quedaron primeiro e segundo na Liga Gallega van ao playoff da CT. Están intentando colocarse, pero creo que decidiron contrarreloj. Pois están decidindo contrarreloj na boia 1. Sí, aí está preparando Cabo en primeiro lugar. Sí, como é o quinto e o que sale de primeiro lugar. De segundos para que comece a súa saída, que se realice polo tanto contra reloxo. Como comentas, Felipe, finalmente non conseguiron alinear satisfactoriamente para todos os clubs esas boias e comeza a súa competición a traiñeira de Cabo da Cruz, que foi quinta clasificada na Liga e quinta clasificada tamén nesa regata clasificatoria disputada aquí na Coruña. Sai a traiñeira de Cabo da Cruz, onte perdeu 15 segundos respecto ao primeiro clasificado. Veremos hoxe saindo todas desta boia. Quedou quinta, pero quedou bastante cerca do cuarto e do terceiro, é dicir que poden facer unha boa regata. E temos aquí preparado xa Chapela Guofco, a traiñeira azul. Aí vemos a remada da traiñeira de Cabo da Cruz e as súas... bueno, esa clase, estamos vendo remeiros da traiñeira masculina de Cabo da Cruz. Esa sobreimpresión non se corresponde coas remeiras que estamos a ver en imaxe. Pequeno erro aí, agora veremos se conseguimos correxilo. E mentres boga Cabo da Cruz, xa realizou a súa saída Chapela Guofco. Aí temos a imaxe de Chapela Guofco e esta sí que son esta sí que é a alineación correcta da traiñeira de Chapela, que foi a cuarta clasificada onte, segunda clasificada na Liga e intentando pois revalidar o título que acababa a temporada pasada. Leva 3 vitorias seguidas neste trofeo Teresa Herrera. Sí, leva estes anos anteriores tiña moi bo equipo, foi o claro campeón. Este ano tuvo algunhas baixas, entón está aí un pouco por debaixo de Perillo. Ayer fixo unha regata, sí, 14 segundos máis. Quedou a 14 segundos e hoxe pode... Sí, o que pasa é que realmente a clasificatoria de onte, sí, ayer agora dentro dos 5 que hai pode haber máis igualdade. Sí, a clasificatoria ayer a intención era quedar entre os 5 primeiros. As 5 o resto do tempo xa non vale, é dicir. O que se xoga é hoxe cando hai que dar o don e intentar quedar o mellor posible. E aí está a traiñeira de Amegrove. Vemos tamén en impresión as súas remeiras, a alineación que presenta a traiñeira de Amegrove, terceira clasificada na competición de onte, cuarta clasificada na Liga Galega, bogando cara a esa Ciaboga de Mar. E prepárase xa para a súa saída
a que vai ser a cuarta traiñeira participante, Tirán Pereira. Cuarta na clasificatoria, segunda na clasificatoria de onte. Terceira na competición ligueira. Segunda na clasificatoria de onte, tan só un segundo e medio respecto a Salgado Perillo. Aí temos outro erro na alineación. Esa alineación corresponde a masculina. Eses non son os nomes das remeiras participantes en Tirán Pereira. Tirán, que parece que nestas últimas regatas están dando ben, porque está se acercando bastante Perillo. Ganou yo outro día, ayer quedou en segundo, é dicir, que parece que está en un momento de forma bo. A ver que pode facer hoxe contra Perillo. Sí, como comentamos nesa derradeira proba da Liga Galega, foi Tirán quen se impuxo sobre Perillo, que non lle permitiu a Perillo facer un pleno de vitorias ao longo da temporada, ao longo desas. Por iso, hoxe estarán con confianza, a ver se son capaces de repetir o del fin de semana que ven. Pero bueno, Perillo vai o poñer difícil. As 9 regatas que compuxeron a temporada. E aí está a saída da grande favorita de Salgado Perillo, que ademais participa como local. Estámoslo apreciando tamén nese son ambiente. Hai bastante xente animando. Club de Remo Salgado Perillo buscando ese trofeo Teresa Herrera de traiñeiras, que sería a primeira vez que o conseguiría. Busca o seu primeiro título. Lembren que o que a bandeira tan só pasa en propiedade daquel club que a gaña en dous anos seguidos ou 3 alternos. Así que Perillo intentaría poñer a súa primeira pica para intentar gañar esa bandeira, a súa bandeira da casa, trofeo Teresa Herrera, esta embarcación de Perillo. Aí están as embarcacións sobre o mar do Orzán, sobre este Atlántico das Augas da Coruña, remando en contrarreloxo. 5 embarcacións, 5 traiñeiras. Esta temporada con esa diferenza importante na categoría femenina, na que a Liga Galega finalmente, pois, ao igual que se realiza en Liga CT no País Vasco, pois faise tan só 2 longos. Vai cabo a virar xa. Aí está. Hai un pouquiño de mar aí nas boias de fora. A ver o tempo de cabo, temos ese 5 minutos 23. Aí é moi difícil de remar, pega aí o vento un pouco de costado, aí costalle a todas un pouquiño remar. Temos a virada, esa primeira virada realizada por cabo, a primeira embarcación en saír nesta contrarreloxo, e veremos xa esa primeira referencia de tempos cando realice hacia boga a embarcación de Chapela. Veremos, son 2.778 metros a completar nos 2 longos. Unha milla e media, como dicíamos, esta temporada por primeira vez a metade de distancia que na competición masculina. Sí, foi unha norma que intentaron poñerse outros anos e agora este ano decidiron apostar por ela, a ver como iban. Eu creo que, para a miña opinión, está bastante acertado. Ter así 2 longos para máis igualdade entre elas. E si así como se fai na CT, pois se mete que igual alguna referencia. Claro, ao final tes que, si ti estás na liga e queres unha liga gallega e queres subir unha CT, tes que poñer as mesmas reglas nun alnau que outro. Xa tuvo que virar Chapela e non nos puxeron o tempo. Sí, xa se tivo que realizar esa virada da segunda embarcación. Non temos a referencia aí, non sabemos como vai Chapela con referencia con cabo. Sí, e agora está realizando a virada a Megrove, non? Sí, debe estar entrando a Megrove. Aí está. A virada de Amegrove, e vemos a traiñeira amarela. 6.21 debo de facer. E os tempos que non están agora mesmo. Sí, pero pola referencia que tiña dúbida del 6.21 ou 6.22, tuvo que facer, porque marcábanos aquí 7.30 ou 7.20, se quedan de 2 minutos, que saliu 2 minutos máis tarde que cabo, serían iso,
sobre 6:20 ou así. Non temos os tempos oficiales, pero Pues imos ver se vemos agora esa agora vai entrar esa virada de Tirán. Tirán Pereira, que vai realizar esa virada nacia Boga de Mar. Aí vemos como nesas imaxes apreza algo de mar, non? Esa onda. Sí, xa se está acercando a boia. Creo que vai un pouco máis rápido que as outras. Sí, a virada, dende logo, entrou, está sendo bastante rápida. Agora, 6:15 tuve de facer. Aí temos eses tempos. 5:15. Bueno, 5:17 fixeron. 5:17, o mellor tempo neste momento para Tirán. O mellor tempo agora mesmo para Tirán. 5. Segunda Megrove, terceiro Cabo e vos... Imos ver a derradeira hacia Boga sería de Salgado Perillo. Sí, falta vemos solo xa o momento en que encaran a chegada a meta, enfiando a meta, e aí temos esa virada que vai facer Salgado Perillo. Si, xa se prepara a piqueira, vai a picar, pica, aí sobre 5:15 por aí tuve de darlle. Colle unha algo máis aberta, pero máis... Sí, a ver, a sensación de que a virada de Tirán foi moitísimo maior. A ver, ao haber un pouquiño de mar fora, é preferible non ceñirse tanto a boia para que non se separe o barco. Como hai un pouco de ola e tal, que non tropezar coa boia. Bueno, pois aí temos eses tempos. Sí, está Tirán e Perillo casi no mesmo tempo. A Megrove a 6, Cabo a 6 e Chapela, poñen aquí que está a 26. Bastante segundos, pareceme... Sí, ¿no? Bastantes segundos. Como non nos deron a referencia antes que se saltou, non sei se estarán ben eses tempos. Bueno, en principio que sí que vemos esa... Entre Tirán e Salgado, o que estaba previsto, non? Sí, están aí nun segundo os dous. E agora no último largo é onde se vai decidir a regata. Pois a ver como realizan este derradeiro longo as embarcacións. Víamos como a primeira quenda de Tirán foi espectacular. O primeiro longo, excelente virada tamén. Salgado en principio con menos dun segundo de diferenza e veremos como se realiza a chegadas a línea de meta. Lembremos, estamos en disputa na regata feminina Trofeo Teresa Herrera, disputándose a contrarreloxo. Temos na imaxe a traineira de Cabo da Cruz. Foi a primeira en sair, será a primeira en cruzar a línea de meta, a que nos dará a primeira referencia de cara a coñecer os gañadores, a clasificación final desta regata feminina. Sí, hoxe o segundo longo para cá, que non aproveite mellor as poucas olas que haya, o que se vai a levar a vitoria, porque aquí onde se pode aproveitar un poquinho o mar que hai. E que mellor se adapte a esa onda é o que se vai levar o gato al agua. Pues aí está Cabo da Cruz bogando. A picas de chegar xa esa boia de meta, recibindo o apoio tamén dende terra dos seus compañeiros. Imos ver esa primeira referencia de tempo na liña de meta. Cabo da Cruz entrando xa, e aí estaba, subiu 11:50, tempo final para Cabo. O esforzo logo desta regata agora pendentes de saber o tempo que fan as súas competidoras. A primeira en chegar, a segunda en chegar será Chapela Wofco. Últimos metros tamén para a tripulación de Chapela. Xa ven aí Chapela. Forte aplauso para Remeiras, defenden o título. Aí está, embarcación azul de Chapela Wofco. Segundas clasificadas na Liga Galega. Onte acadaron ese cuarto posto, pero xa dicíamos que aínda ten moito que dicir Chapela Wofco. Veremos o tempo que marca. E aí está, entrando na liña de meta. 40. Un tempo de 12:40. 11:40.
12:40. Sí, 11:40, tes razón. Sí, porque son ese primeiro minuto que se restou, Claro, a ser que contrarreloxo, a diferencia dun minuto que entre que saíron unha e outra embarcación. ahora Pois aí o temos. seguinte hai que quitarlle dous Sí. minutos. 11:40, o tempo de Chapela Wofco, polo tanto, 10 segundos menos que a embarcación de Cabo. E agora ven aí a Megrove, que xa está na reta final, das últimas paladas. Últimos metros tamén para a tripulación Ahí. da Megrove. De momento, Chapela que marca o mellor registro oficioso. Aí estamos vendo a tripulación de Amegrove, a traiñeira amarela do Club de Remo. Amegrove, cuarto clasificado na Liga, Van a Ponte andar aí. terceiro aquí na Coruña. E aí está o momento de cruzar a línea. Un tempo de 11:40 tamén. Veremos esa diferenza que se vai Vaise decidir por décimas, por décimas, sí, anduveron moi iguales. moita igualdade entre a segunda e a terceira participantes. E agora veñen as favoritas, a ver como se decide a bandeira. Esa imaxe aérea que nos amosa este posto no que nos atopamos os comentaristas e tamén os xuíces desta regata. Teresa Herrera e están a tripulación de Tirán, unha das principais favoritas para este título. Tirán Pereira, terceiro clasificado na Liga, onte un tempo espectacular, a tan só un segundo de Salgado Perillo. Veremos o que di esta regata xa decisiva. 11:32, sácalle pois 8 segundos a Megrove e a Chapela. Agora mesmo campeoa sería Tirán Pereira, falta por saber o que fai Salgado Perillo. A última embarcación que falta por cruzar a línea de meta. O campeón da Liga Femenina, Salgado Perillo. Ahora veñen aí, Vai ter que baixar dos teñen que dar o máximo ahora, saben o tempo xa, saben Teñen que a referencia de Tirán, efectivamente. saben que teñen que apretar ahora. o tempo que marca Salgado Perillo. Y en principio semella que podería conseguilo. Sí, está 11 minutos de segundos, a piques de chegar. Lembren que 11:32 foi o tempo de Tirán. E a ver o tempo que marca eu creo que sí, Salgado que Perillo. gana Perillo. Bogando na casa. Sí, Perillo. E aí vai estar ese tempo de Salgado Perillo. Bandeira para Perillo. 11:25. Non sonou a bucina de terra, pero Bueno, os tempos nos din que gañadora Salgado Perillo. non son tempos oficiais, pero Sí, os extraoficial que sacamos nós. creo que vencedor é Perillo. A vitoria vai ser, polo tanto, para a tripulación que hoxe era favorita. Sí, xa parece que están celebrando, xa lles ven de dicir algo. Atención, tripulación. Excelente a temporada realizada polo Club de Remo Salgado Perillo en categoría femenina. E vemos a satisfacción das súas remeiras, aínda satisfacción contida. A entrega de premios realizarase o remate das dúas regatas, da femenina e da masculina. Agora creo que se vai facer esa homenaxe Sí, a xentes do mar. sí, van a facer un pequeno homenaxe, como se fai sempre, facíase sempre ao principio, Sí. pero como hubo o retraso das bollas, intentaron correxilas e creo que van facer agora Pero Salgado Perillo confírmase como van a facer agora entre tanda das mulleres e tanda dos homes. Bueno, pois Salgado Perillo, estamos escoitando a celebración da súa afección, da xente do Club de Remo de Perillo, que esta temporada proclamouse campeoa da Liga por primeira vez e que tamén vai a cadar por primeira vez na súa historia este título no Trofeo Teresa Herrera en categoría femenina. A final, temporada casi perfecta de Perillo. La Liga Femenina. Gañar esta regata, que é unha regata prestixiosa, unha das máis bonitas que hai aquí no remo galego, e acabar a temporada de forma espectacular. 10º trofeo Teresa Herrera de traiñeiras en competición femenina. Ata o de agora leva na historia deste trofeo 3 títulos para Cabo da Cruz, 3 títulos consecutivos para Chapela, que foi a gran dominadora nos 3 últimos anos, 2023, 24 e 25, Chapela gañadora. Ten unha bandeira xa en propiedade, esta temporada buscaba a segunda, pero vai ser para Salgado Perillo. Tamén teñen o seu
a bandeira Ribeira, que gañou en 2018-19, e Mecos acadou a vitoria en 2017. Entra por primeira vez nese cadro de honra a tripulación, a embarcación de Salgado Perillo, mentres estáse a realizar, aí vemos a clasificación oficiosa aínda dos tempos marcados polos equipos.